Unha mala defensa condenou o Río Natura Mombusa a derrota na pista do Fuenlabrada. Da man de Adam Wacinski, o polaco acabou o partido con 26 puntos, os santiagueses aguantaron o primeiro cuarto. 10 minutos que remataron cun parcial de 23-24 tras unha última canastra de Tyler Hawk. Na continuación, o Fuenlabrada soubo ler a defensa do Obradoiro. Castigou unha e outra vez con accións de un contra un os cambios defensivos do conxunto de Moncho Fernández. Desde a tripla tamén estivo atirado o equipo madrileño. Ao descanso, o Obradoiro encaixou 54 puntos. Perdía de 9, unha diferencia que foi aumentando ata mediado do derradeiro cuarto. Aí veu a reacción dos santiagueses que chegaron ao final con opcións de triunfo. Unha canastra de Caloiaro e dous tiros libres de Justa situaron o 85-83. Nos últimos segundos, dúas xogadas claves. A punto de esgotar a posesión, Fuenlabrada anota unha bandeixa tras unha pésima defensa do Obradoiro. Dous contra un a campo aberto sobre Alex Brown, o xogador máis lento en pista. Logo, con 4 segundos por diante e perdendo de 3, os árbitros non indicaron nada nesta acción sobre Santi Justa. A falta é flagrante. Aí acabou todo.